todos e a todas. Benvidos ao programa A Lingua na Sociedade. Hoxe trataremos o tema do uso da lingua galega no teatro e do papel que xogou e xoga na promoción e na dinamización da lingua galega. O teatro en galego pasou de ser unha ferramenta de divulgación da realidade artística e política anterior á Guerra Civil ao esquecemento durante os anos do franquismo, agás algunhas excepcións. Coa transición democrática, o teatro en galego adquire novamente unha dimensión social e artística que chega vigorosamente ata os nosos días. Un exemplo diso é a variada creación de textos teatrais escritos en lingua galega e a súa lectura, igual que a poesía, a literatura ou o ensaio nos centros de ensino. Hoxe en día son numerosas as compañías de teatro que montan obras en galego ou traducidas ao galego, e diversos os xéneros onde os nosos dramaturgos, actores e actrices amosan as súas destrezas dramáticas ou cómicas. O teatro en galego chega con textos e propostas modernas e vanguardistas a un público moi diverso con respecto á idade, os intereses e a distribución xeográfica. O público pode participar do espectáculo teatral grazas ás programacións realizadas pola Axencia Galega das Industrias Culturais, entidade encargada da promoción e distribución das pezas teatrais presentadas polas compañías galegas, ou tamén grazas á programación que fan as salas ou os espazos teatrais independentes. Para afondar máis sobre as diversas particularidades da escena galega, visitaremos o Centro Dramático Galego, unha unidade de produción e de creación pertencente á Axencia Galega das Industrias Culturais e á Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, que depende da Consellería de Educación e Ordenación Universitaria. Falaremos tamén cun autor e cun actor. Vexamos a reportaxe. Nos primeiros tempos do teatro en galego temos que remontarnos a finais do século XIX, cando no ano 1882 se estrea na Coruña un espectáculo titulado A Fonte do Xuramento, que é o primeiro espectáculo en lingua galega que se presenta nun teatro, ou polo menos é o primeiro do que temos noticia. Os espectáculos que se producían tiñan unha dimensión moi aficionada, as compañías estaban formadas por amantes do teatro, pero persoas que tiñan outra profesión, e normalmente procedentes das clases medias das vilas, aínda que houve algunhas agrupacións de carácter rural. Pero basicamente o que se pretende son dúas cousas. Primeiro, poñer a lingua galega encima do escenario e segundo, recrear os aspectos que se consideraban máis singulares da identidade galega. Tamén hai espectáculos que plantean e presentan a problemática da lingua galega, como, por exemplo, unha persona que ascendía socialmente abandonaba o uso da lingua galega e pasaba a falar castelán, pasaba a falar castrapo. Hai un texto que foi espectáculo de Manuel González Andrés Sánchez Hermida, Eugenio Charlón, que se titulaba Mal de Moitos, que foi moi representado tanto en Galicia como na Galicia exterior, e ese espectáculo recreaba o cambio de uso lingüístico de un rapaz que vai a Quintas e que volve de Quintas falando unha lingua que non é a súa, porque no servicio militar aprende a falar castelán. A partir dos anos 20 empeza a xurdir un teatro, digamos, máis de corte nacional, un teatro máis de corte naturalista, máis de corte realista, que pretende recrear outro tipo de ambientes. Por exemplo, o ambiente vilego, é dicir, que non só falaban galego as clases populares, sino que tamén a burguesía vilega tamén falaba galego. Aí temos espectáculos como, por exemplo, a Fiestra Valdeira de Rafael Dieste ou a Man de Santiña de Ramón Cabanillas, que o que pretenden é presentar, digamos, outro espazo, outro tempo no que a lingua galega tamén era lingua de uso comunicativo diario. Entón, nese sentido, esas son as dúas grandes tendencias que se crean nesta primeira xeira, que é unha xeira, xa digo, de defensa da lingua galega e, sobre todo, de algo que a nos agora nos parece un pouco como feitos dados, pero naquel momento non había costume de que o galego fose unha lingua de comunicación artística. Entón, digamos que as reaccións que se producen na prensa son reaccións moitas veces contrarias a que o uso da lingua galega chegue aos templos culturales.
O teatro galego que se fai despois da Guerra Civil, na posguerra, durante a dictadura franquista, é un teatro que reivindica de novo a lingua galega. Toda esa experiencia notable vai ser pouco a pouco recuperada para intentar consolidar unha liña de teatro culto, é dicir, que o teatro regionalista, que era un teatro popular, estaba ben e había que potencialo. De feito, hai agrupacións que xa traballaron na época do teatro regionalista, antes da Guerra Civil, como, por exemplo, Cantigas e Agarimos, ou Cantigas da Terra da Coruña, ou Toxos e Frores de Ferrol, que inicia unha nova xeira, pero mantendo o teatro popular, o teatro regionalista, pero ao mesmo tempo xorde unha nova iniciativa que é potenciar un teatro de carácter culto. E aí temos a estrea en 1959 do Don Hamlet de Cunqueiro, que se estreou na Coruña, que supón un fito histórico, porque supoñía poñer a un autor recoñecido no panorama literario español escribindo unha peza en lingua galega e representando en lingua galega. O Centro Dramático Galego inaugurase no ano 84 e eu comezo a ver as primeiras obras como espectadora. A verdade é que eu tiña moita ilusión, vi como se reconstruía o teatro principal e traballaba nos grupos de teatro aficionados dentro da universidade, porque era un estudiante, como todos que viñemos aquí, a maioría dos actores e directores fomos estudiantes de Santiago de Compostela, que de repente decidimos dedicarnos ás táboas e permanecimos nesta cidade. E daquela, eu penso que a xeración, imagino que a primeira fundadora foi a xeración de Abrente, que foi a verdadeira inauguradora naquel momento do Centro Dramático Galego. Despois, nos anos 90, da xeración a que eu pertezco, fomos grupos como Chévere, Teatro como Matarile, que fomos tamén fundadores de salas alternativas, neste caso da Sala Nasa, na que eu estaba, e o Teatro Matarile na Sala Galán, que ahora xa non existe. Digamos que tamén foron tentativas de ter, teatro, de facelo, existía o teatro institucional, pero tamén existían outros tipos alternativos de teatro. Eu creo que queríamos facer algo pola lingua e facíamos teatro, outros facían música, cada quen faría o que fose. Era central, incluso chegou a haber discusións, eu penso que ridículas, de se teatro en galego, teatro galego, matiz así extrañísimo. Eu recordo escisións mesmo en Vigo, en algún festival, porque uns dicían que había que asinar un documento no que te comprometías a facer todo en galego e, por exemplo, a compañera que eu estaba se negou a facer ese documento. Nos traballábamos sempre en galego, pero dicíamos que isto era unha opción nosa, natural, lóxica, pero non era nada que tivésemos nós que por enriba dun documento, que o documento éramos nós a traballar. Un dos grandes defensores da lingua, a parte da literatura, claro, foi o teatro galego. O teatro galego, digamos que naceu con o proxecto e con a intención de defender a lingua galega. Todos os espectáculos presentados aquí, as producións, son en galego. No teatro conseguiuse en grande medida no teatro galego unha normalización do uso da lingua. Entón, un podría dicir, xa está, podemos relaxarnos, porque total hai unha normalización do uso da lingua, ninguén en xeral entende que se poida facer de outra maneira. Pero non é certo, apenas nos relaxemos, pode haber unha serie de tendencias que leven a que, facemos isto en castelán, que total tanto ten, se cadra chegas a outro tipo de xente, e entón eu creo que quizáis no uso da lingua chegamos todo adiante no teatro que se podía chegar, todo adiante, a xente xa asume, non o uso da lingua no teatro galego como unha marca, pero atención, porque aínda que non podamos ir máis para adiante, si podemos ir moito máis para atrás. Eu, sobre todo, estou moi atento ás novas xeracións, as que estean a sair agora, as que van sair da Escola de Arte Dramática en Vigo, aí é onde está. Tamén é certo, e aí sí que temos un pequeno problema, que a produción literaria en lingua galega, sexa produción propia, sexa textos traducidos, non é moi relevante. Estamos nestes momentos implementando determinadas medidas, como unha colección de textos dramáticos potenciado pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, que permite ir aumentando o número de volumes disponibles para que os alumnos teñan
textos cos que traballar. Vamos a ver, cando un fai unha adaptación dunha obra de teatro, aquí hai grandes adaptadores, non, de teatro, pois está Manolo Lourenzo, está Pepe Sendón, está Kiko Cadaval e moitos tantos, non? É dicir, cando se fai unha adaptación, estás facendo unha adaptación non só da lingua, sino tamén, digamos, que das características puntuais do que significa ser galego, non? Durante algún tempo, e en algúns espectáculos, a lingua era algo secundario, non? Se pensaba que o teatro era outra cousa, imaxes, non sei que, e a lingua ocupaba un lugar secundario. Creo que a lingua ocupa un lugar tan fundamental como as imaxes, como o corpo, como a víscera, como todo o demais. O galego é un idioma que soporta, e eu creo que a miña experiencia como traductor o avala, non? Soporta calquera traducción, é dicir, unha lingua cunha calidade, cunha vida impresionante, soporta calquera traducción e soporta calquera traducción de calidade, non? Que non podemos ofrecer produtos deturpados, produtos que non teñan o estándar de calidade mínimo que se exixe para calquera arte, non? Pero sobre todo para o teatro, onde a palabra ten un lugar moi importante. Ten que haber unha naturalización da comunicación. E moitas veces esa non a hai, porque tamén é certo que hai compañías, que hai actores que non teñen un galego vivo, comunicativo, quente, directo, e entón iso crea o que eu antes dixen, un efecto litúrxico. Non, é que isto é así como o latín para a misa, non entendían o que quería decir o cura, que debe ser iso. Iso non é bo para a lingua, iso é, digamos, que a xente entón acepta por convención que sí, o teatro ten que ser en galego. Moita outra se sitúa, é que eu si é en galego, que tamén é un topicazo, non me interesa. Cando eu creo que se ti és vivo, se ti utilizas unha lingua quente, directa, canto menos artificial, millor, con unha expresión que se note que é unha expresión auténtica, a xente mesmo a que non fala galego, capta que ti non és un ser artificial que fala unha cousa plástica. Eu creo que a traducción, ademais aí estou de acordo con os que decían traductor, traditor, é dicir, traductor, traidor. Eu creo que o traductor ten que ser un traidor, pero ten que ser un traidor no mellor sentido da palabra, é dicir, un traidor que achegue o que propón unha lingua, sea o castelán, sexa o portugués, o italiano, o inglés, achegalo á nosa realidade propia, é dicir, non podemos traducir mecánicamente, non? Co cual, eu creo que o fundamental é controlar a riqueza idiomática do noso idioma e trasladar calquera texto, darlle esa riqueza idiomática. E iso é unha gran responsabilidade de dramaturgos, guionistas, directores e actores que son finalmente os que botan por aquí para fora. Da mesma maneira que nestos momentos están promovendo iniciativas para potenciar os usos sociais do galego en ámbitos importantes, como é o ámbito empresarial, o ámbito comercial. Eu creo que no ámbito do lecer, do ocio, o teatro pode ter unha capacidade fundamental. Pero, sobre todo, tamén nos procesos de inmersión. É dicir, non só pensando na persona que se achega ao teatro para ver un espectáculo en lingua galega e escoita falar en lingua galega e ve un bo espectáculo en lingua galega e toma conciencia de que a produción cultural galega está ao nivel de calquera outra produción cultural, sino tamén nos procesos de posta en marcha de iniciativas para que haxa novos falantes. Procedementos que poden estar incluídos en iniciativas, en programas de fomento do uso galego utilizando os recursos dramático-teatrais e que están ao alcance do profesorado. Como acabamos de ver, o conxunto de persoas e institucións vencelladas á escena galega ten moi claro o lugar privilexiado que ocupa a nosa lingua na transmisión ética e estética da arte dramática, nos máis diversos escenarios galegos e internacionais. E ata aquí o programa de hoxe da Lingua na Sociedade. Ata outra.